O discurso este reaccionario contra o feminismo, seguramente quen máis o exterioriza son pois eses rapaces que son como máis pois non sei, un poquinho máis líderes dentro do grupo, seguramente, non? Que se atreven a expoñer pois ideas que igual non son de todo aceptables, pero bueno, como teñen está asumido que son como líderes do grupo, pois se poden permitir comentalo e seguramente dentro dese grupo, aínda que se xa de iguais, pois o resto pois ou lle rirán a gracia ou calarán. Unha das claves da socialización masculina é o que en feminismo se chama pacto entre varóns. Ese mecanismo no que se ensina aos nenos que cando se trata de mulleres van todos a unha. Non só é esta dinámica de que uns calen, sino que ningún rapaz se vai meter cunha rapaza se non hai outro neno de público. Porque a mensaxe realmente é unha mensaxe para outros rapaces, e mira, aquí estou eu, comportándome como me teño que comportar diante dunha rapaza e estás ti aquí para poñerme nun pedestal por facelo así. Obviamente, os que son así máis antis son os que levan a voz cantante, pero os que non son tanto, que ves que son bueniños, aceptan ese discurso. Non son tan belixerantes, pero sí están aceptando un pouquiño, porque é fácil, claro, eu me siento víctima. Digamos, en lugar de víctima, que é como máis cómodo vivir. En gran parte dos grupos de homes, pois, sempre hai un como que é o líder ou algo así, como que as súas ideas teñen que pensar os do grupo o mesmo e demais, e ao mellor os do grupo cambian a súa forma de pensar por encaixar ben no grupo ou cousas así. Si un exterioriza bromas machistas ou cousas así, pois a persoa que non o ten moi claro dirá, pois vou con este que xa o ten claro. E despois sumase outro, e outro, e outro. Se un grupo de 3 persoas pensa unha cousa, o resto da xente para encaixar vai pensar o mesmo. Para non quedarse apartado, aínda que el no fondo pense unha cousa distinta, vai a comportarse como se pensara eso. Porque non quere quedarse apartado, nadie quere estar solo. Podes encontrarte moitos rapaces que falas con eles e recoñecen que certas conductas ou comportamentos cara a rapazas non son xustificables, pero non o van dicir diante dos demais rapaces, entre outras cosas porque senón eles tamén serían vítimas dese tipo de rapaces. A socialización fai que os rapaces sexan exerzan este tipo de violencias cara a rapazas, pero tamén cara aos rapaces disidentes. O de que as bromas teñen consecuencias moi serias, creo que é unha aprendizaxe para todos e todas. Neses outros contextos de amigos, de pandilla de fútbol, de tal, pois claro, son accións tan, digamos, tan normalizadas que realmente non ven a importancia que teñen como afectan as persoas que as sufren. Entón, creo que é moi importante entrar aí dende a empatía, creo que é a mellor situación. Entón, a forma de que máis lles chegue unha mensaxe é explicalo dende o persoal, dende a emoción. Bueno, que non todo o mundo vai ser feminista, porque é que o feminismo require un estudo, un compromiso, igual que non todo o mundo está comprometido con un movimento social de unha maneira radical, o que sí que debemos dicir sempre é que hai unha liña vermella, que son os dereitos humanos. O feminismo é unha cuestión de dereitos humanos.